tal, amigos? Moi boas noites. El é, entre outras cousas, un gran experto en numismática. Fíxose moi popular despois do roubo do Códice Calixtino, pero xa antes tiña un gran traballo a prol do noso patrimonio e da nosa legalidade urbanística. Está hoxe aquí con nós na entrevista de Foro Aberto Antonio Roma, fiscal de patrimonio e de delitos urbanísticos. Don Antonio, boas noites. Boas noites. Que tal? Temos con nos nesta conversa con Antonio Roma a María Méndez. Boas noites. E Anxo Lugilde. Boas noites tamén. Boas noites. Don Antonio, alguén podería pensar que con menos crise económica, menos delitos urbanísticos, construese menos e, polo tanto, se incurre menos en ilegalidades. É certo. Tiña que haber un aspecto positivo da crise. Sen dúbida. Eu penso que efectivamente a crise vai protexer a paisaxe galega. As memorias da Fiscalía reflicten precisamente unha importante reducción dos delitos urbanísticos, tanto os cometidos por particulares como tamén as denuncias que se refiren á actuación das administracións públicas. María. Sí, digo eu que é unha ventaxa da crise, pero supoño que ao lado da reducción deste tipo de procedementos aumentaron sustancialmente os procedementos por motivos económicos, non? Sobre todo no que se refire ás empresas, non? Así, ainda é un poquinho cedo para as estadísticas, pero no vivir diario dos xulgados sí se aprecia un importante incremento de delincuencia económica, malversacións, alzamentos de bens, toda esa delincuencia, os delitos contra Facenda. Entón, temos un incremento, a balanza trocouse. Iso xa sucedeu noutras crises ou é algo novo nesta? Esta é particular, porque hai unha... temos todo o urbanismo que explotou, entón antes non tiñamos tampouco delitos urbanísticos e agora sí. Por tanto, son dúas diferencias que para mí son importantes en comparación ca crise de 1985 a da 1973. Sí. Levamos máis de 30 anos de autonomía, houbo axudas, liñas de axudas constantes e chamamentos aos concellos galegos para que elaboraran os seus plans urbanísticos. A maioría siguen sin telos, funcionan con normas subsidiarias. Que se agocha detrás? Hai intereses en que non se fagan? Porque a estas alturas xa hai que empezar a interpretar por que sucede isto, non? Creo eu. Eu penso que hai unha razón na propia dificultade de aprobar un plan urbanístico nun concello pequeno. Non é a mesma capacidade dun concello grande que teñen planes urbanísticos que dun concello pequeno. Por que? Porque exixe un abono para encargar un plan, para preparar o proxecto. O proxecto é complicado porque ten que falar moitas administracións, a estatal, a autonómica, pero dentro de cada administración moitos organismos, porque hai outras normas que non son especificamente urbanísticas que teñen que ser protegidas. Estou a pensar no medio ambiente, no patrimonio cultural, as carreteras. Son moitas materias e moitas administracións que teñen que informar. Hai algúns estudos que din que son 7 anos os precisos para que un plan sexa aprobado por un concello pequeno. Temos esta dificultade, eu non vexo máis aló. E que efecto ten o feito de que haxa tan poucos concellos con plans? Afortunadamente, a actividade neses concellos permite un control e as normas subsidiarias do planeamento, que é verdade que son de fai 20 anos, sen embargo, son intelixentes, entón permite que funcionen. Existe unha teoría, señor Roma, según a cal canto máis próxima esta administración que tutela o urbanismo, máis posibilidades hai de que se produzan ilegalidades urbanísticas. É dicir, que a administración máis próxima é máis tolerante, e dai tamén que eses mesmos teóricos digan que sería bo que os concellos, ou polo menos concellos pequenos, non tiveran tantas competencias urbanísticas, e que esa competencia urbanística fora ben autonómica ou mesmo estatal nalgúns casos. Sí, a proximidade ten ventaxas e ten inconvenientes. Eso é certo, porque hai unha proximidade moito máis inmediata co veciño que quere facer unha construcción. Pero tamén os medios, estou a falar dos concellos pequenos, teñen poucos medios para facer frente a unha infracción. Non é fácil. A Xunta nos últimos anos impulsou unha Axencia Galega da Legalidade Urbanística que permite que os concellos cedan
a esta entidade a protección do seu urbanismo. Efectivamente, é precisamente a consecuencia desa dificultade. Pero eso nos levaría tamén a outra conclusión, señor fiscal. Se a administración máis próxima é a que tende máis a tolerancia nas ilegalidades urbanísticas, eso quere decir que a xente deses concellos quere que non haxa legalidade urbanística. Eu penso que non. Non quero ver a tolerancia como a regla xeral. Hai concellos serios, grandes e pequenos. Hai concellos grandes e pequenos que tenen máis denuncias urbanísticas. Eso é certo, pero non se pode generalizar a todos os concellos de Galicia. Parece difícil. Sí, señor Roma, no imaginario popular existe a firme creencia de que as sentencias da infracción urbanística nunca se cumplen. Por tanto, o tempo é sempre algo favorable, non? A que, como non se van cumplindo, pois máis alonga no tempo e, por tanto, establecese, radícase como legal. Digo eu que por exemplo, no caso das demolicións non existen prácticamente, non? Sentencias de demolición en firme que nunca se cumpriron. Por qué? Non é fácil a resposta. A demolición, primeiro, a sentenza que impón a demolición, as máis das veces son da xurisdicción contencioso administrativa. E temos dous momentos en Galicia. Antes da creación da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, a historia da demolición é precisamente a historia da falta de aplicación da demolición. Arrastramos de fai tempo a dificultade de impor e de executar a demolición. Iso é certo. Despois hai máis demolicións. Efectivamente, a propia axencia ten un sistema agora para as demolicións posterior á súa creación e van vindo as demolicións pouquiño. Ten a súa páxina web e nós podemos ver imaxes, vídeos ca demolición dun edificio en calquera parte, pero é difícil. Na xurisdicción penal, as menos dos ocasións que hai un delicto cometido por un particular, a consecuencia dun delicto é unha multa, pero para nós é máis importante a demolición. E inténtase a demolición, que a demolición sexa efectiva ante a xurisdicción penal. Sin embargo, hai demolicións que non imos a ver, é o caso do edificio Conde Fenosa en Coruña, hai outros casos en Vigo igualmente voluminosos. Que sinte o fiscal que ten que velar por a legalidade urbanística cando se declara unha sentencia inexecutable? A resposta é algo de frustración. Sí, claro, vamos ver, sí, frustración sí, pero nós, en principio, non podemos actuar polo noso sentido. Podemos sentir aprecio, desaprecio, desafecto, pero en calquera de los casos nós temos que actuar de acordo da lei. Si temos que, como consecuencia de unha infracción ou da inexecución de unha sentencia, hai alguna responsabilidade penal, nós temos que procurar a persecución de aqueles personas que han cometido unha infracción. Pero comprenderá que se produza na xente unha certa estupefacción, non? É dicir, porque a xente pode pensar, fiscal, canto máis grande o edificio, pois menos posibilidade ten de executarse unha sentencia de demolición. Se fora máis pequeno, sería máis doado. É como Chipre. É como Italia, España e Chipre, non? Na zona euro, non? Sí, pode ser un paradoxo, pero é o que temos. Nós temos a lei ten posibilidades e ten limitacións. Eso é certo. As leis non son perfectas. Das demolicións eu lembraba unha moi aparatosa que viñera a facer o ministro de Medio Ambiente, nada máis e nada menos que Xaume Matas na costa de Lugo, non? Na zona de Fazouro, que fixera desde o mar dándolle. Claro, logo ali, ao contrario do que se podía pensar, a costa de Lugo quedou inzada de irregularidades urbanísticas. Eu o que lle quería preguntar, que pasa con eses mortos que van quedando, digamos, mortos en sentido desas urbanizacións ou barbaridades, e ata que punto é a sensación que hai na sociedade de impunidade en xeral, que eu creo que especialmente no caso dos delitos urbanísticos, non? Que opinión lle merece? Sí, os delitos urbanísticos, o primeiro, son a excepción a regla. É dicir, temos moitas infraccións urbanísticas, delas unha parte, pero só unha parte, son delitos. Isto é a primeira regla. Segundo, temos Galicia chea de infraccións urbanísticas, pero
chea. Moitas edificacións antigas, moitas edificacións que por prescripción do expediente administrativo sancionador quedaron como están, o que se di na legislación é fora da ordenación. Eso significa que ninguén pode facer nada nesa propiedade senón conservala ata a súa demolición co paso dos anos. Esa é a realidade, un pouquiño o que explica a dificultade e que pasa con estas actuacións que quedan, insisto, fora da lei. De todas formas, señor... Sigue en vigor? Os primeiros xuizos de delitos urbanísticos eu escoitara ti vai facendo, efectivamente, dos responsables ou irresponsables da administración que toleraban ou facían o posible por tolerar que houvese unha infracción urbanística. Hoxe non é posible. Eu penso que a cultura xeral vai crecendo, entón todo o mundo sabe que non se pode edificar sin ter a licencia previa. Sí, de todas formas, vostede non cree que hai unha certa impunidade despois agora de reclamar algún tipo de responsabilidade, non sei no eido, digamos, do delito, no eido civil ou no eido administrativo, ese tipo de licencias que se toman de forma moitas veces unipersonal por parte de algún, en fin, responsables municipales e que despois teñen un coste de devolución altísimo por o erario público dese concello. Sí, porque perdón, un engadido a pregunta que foi María, porque a xente pode entender que haxa sentencias inexecutables, pero que nesas otorgaron tampouco parecen recibir un castigo axeitado. Claro, pero é que o castigo, a impunidade é consecuencia da penalidade. O Código Penal prevé o castigo de determinadas conductas, non de todas as conductas que poden ser ilegales, únicamente dunha parte delas. Entón, temos moitas autorizacións que podense referir a suelo urbano, eso está fora, en principio, do Código Penal. Poden ser diferencias de altura, de cabida, de utilidade. Entón, esas están fora do Código Penal. Nós temos a limitación que temos o Código Penal, e o Código Penal únicamente sanciona a que determinadas conductas, non todas elas. Señor Roma, viaxando por comunidades colindantes a Galicia, un ten a sensación de que aquí infringimos máis que noutras comunidades, ¿no? Eso é certo? Eso está avaliado polas estadísticas que vostedes manexan ou non? Non, a sensibilidade, eu penso que a sensibilidade dos galegos non é distinta, e desde logo sería un gran error pensar que os galegos ou non son sensibles ou son uns delincuentes. Non, eu penso que non hai diferencia. É que a propia sensibilidade da población vai crecendo. Vexo un efecto positivo nas actuacións que se levan a cabo desde a administración, pero tamén da xurisdicción, cas súas limitacións. Eu penso que tamén os medios de comunicación fan que a sensibilidade polo urbanismo, polo patrimonio cultural, polo medio ambiente vayan mellorando. Últimas preguntas, pasamos a outro tema. Sí, hai algún tipo de reforma en este ámbito importante no novo Código Penal con respecto á modificación de delitos, en fin, a imputación de delitos por este tipo de infracción? Hai algunhas modificacións da última reforma do Código Penal, extendiuse as aplicacións, por exemplo, hai un delito en non inspeccionar. Exacto. Entón, agora sí é posible castigar determinadas faltas de vigilancia que existiran con carácter previo. Existe tamén un delito... Vigilancia que lle corresponde, perdón, generalmente a administración, por suposto. Sempre. Está claro. E tamén as aprobacións de determinados instrumentos de planeamento que xeraban unha marxe de indefinición que era un caldo de cultivo moi importante para infraccións urbanísticas ou delitos. Nos estudios que hai sobre corrupción política en España saliéntase sempre o seu forte impacto no ámbito municipal e vencellada ao urbanismo. Está suficientemente perseguida ou non? Sí, a corrupción é un problema importante de España. Iso é certo. A percepción da corrupción
é un problema porque implica unha reducción da credibilidade do país cara a posibilidade de traer inversións estranxeiras. Se un inversor estranxeiro pensa que hai corrupción, as inversións serán menores ou de peor calidade. Iso é certo. E esa corrupción aplicada ao urbanismo? Hai unha corrupción urbanística, detectouse unha corrupción urbanística efectivamente, en tanto o urbanismo era un potente motor económico. É verdade. Pero eu penso que Galicia, tendo problemas de corrupción, que os houbera efectivamente nalgúns casos, se pudo ir polas persoas que cometeran os delitos, foi máis importante en zonas, por exemplo, costeiras do Mediterráneo, nas que a presión urbanística era moito maior que na que temos aquí. Señor fiscal, pasamos un pouco de tema. Roubar algo tan importante como un códice calistino ten unha pena demasiado baixa, na súa opinión? Sí, é o que hai. A súa pregunta efectivamente ten dos respostas. A primeira é un caso, me pregunta por un caso aberto, entón non vou facer un xuizo paralelo. Neste digo que quero destacar que a persoa ou as persoas que veñen sendo acusadas teñen vixente a súa presunción de inocencia. Son inocentes en tanto o tribunal non diga outra cosa. Non vou xerar un xuizo paralelo. Temos un xuizo aberto, efectivamente, presentouse un escrito da acusación que é o que vai o xuizo, por lo tanto temos abertas as posibilidades de que a propia defensa diga, plantexe a súa versión, as súas probas, e por lo tanto imos esperar o xuizo, imos esperar a sentencia. O segundo, é verdade que os delitos contra o patrimonio cultural, contra o patrimonio histórico, son febles na súa penalidade e na súa concepción, son contradictorios. É paradóxico pensar que, por exemplo, a destrucción da Catedral de Santiago ten unha pena mínima de 6 meses de prisión que poden ser ata 3 anos. Sin embargo, a destrucción dunha parte da catedral, na escultura exterior, pode ser unha pena superior 1 a 3 anos. Entón, é máis doado derribar, demoler toda a catedral. Non de ideas porque aquí no, pero están, en xeral están mal pensados. A falsificación da arte non está castigada en España, é un problema. A destrucción está pouco castigada. A sustracción ten unha penalidade que eu penso é limitada en comparación con outros casos. Por que sucede eso? O sea, cal é a causa histórica, ¿no? Porque me imagino que tenemos que remontarnos a anos atrás. Sí, a 1995, efectivamente. Non se modificaron os preceptos. Temos unos preceptos que, cando se redactou o Código Penal, non se pensaron, non tiveron unha doble lectura que hubiese permitido correxir algúns erros importantes como este que estou a falar. Eso é a bella máxima, don Antonio, de que a lei sempre nace bella. Sí, pero neste caso é un problema de falta de sensibilidade. Moitas persoas han escrito, os xuristas, nós temos moitas publicacións falando precisamente das dificultades de aplicar a legislación sobre patrimonio cultural, porque non é unha bona, non é boa a lei neste sentido. Eu concordo con vostede, non falta sensibilidade. De feito, non son tan bello, pero recordo cando en Lugo había aínda quen defendía que había que tirar a muralla, non? Que era un feo para tiraron moitas murallas. Sí, bueno, pero non ia cartos, non houbera cartos. Sí, claro. Por eso temos a muralla. O que iba a comentar, pero había unha asociación defendendo a abolición da muralla. Que dificultaba o desenvolvemento da cidade, non? Que, claro, pero bueno, o que lle quería comentar, lendo o escrito, bueno, eu creo que hai que congratularse de que vai a pasar a xuizo. Lendo o seu escrito de acusación, a mí no que me sorprende é que non haxa ninguén máis, digo, acusado, porque cando se fala dunha detracción de dun roubo de 2,3 millóns de euros na catedral desde o ano 2000 ata o 2012, a mí pareceme increíble que ninguén máis o soubera que o propio electricista, a súa muller e o seu fillo.
É moi sorprendente. O fiscal non o xuiz. Bueno, teño que remitirme ao meu escrito. Lamento, o sinto, pero penso que... Eu quería facerlle... No, María, unha pregunta, outra tú e pasamos ao outro tema, porque hai que lembrar que Antonio Roma, que Antonio Roma é presidente da Asociación de Fiscales. No, a pregunta que quería facerlle é se a Igrexa protexe ben o seu patrimonio. Sí. En xeral eu penso que protexe ben o seu patrimonio. Temos unha protección que efectivamente ten a Xunta dende fai moitos anos, desde os 80 se está a facer un catálogo de todos os bens da Iglesia, pero é a propia Iglesia que ten tamén o seu catálogo de patrimonio que vai incrementando pouco a pouco. Que se pode mellorar? Sí, se pode mellorar, pero non digamos que non protege, que non hai unha protección do patrimonio eclesiástico. Hai. Sí, nesa liña iba a miña pregunta, se non é un atenuante, aínda que por suposto o roubo é o delito, pero non é un atenuante que non houbera medidas de seguridade suficientes para que, en fin, non teña esa... Non quero desvelar o que temos ou o que non temos, imos esperar o xuizo. Bueno, vostede non escribe libros sobre o caso este do códice, non? Por certo, leu o libro do xuiz Vázquez Taín? Leera, sí. Bueno, decíamos que don Antonio preside ademais a Asociación de Fiscales. Esa reivindicación dun estatuto orgánico que garanta a súa independencia funcional, pois eso levamos escoitado desde tempo inmemorial, non? Eso chegará algún momento a facerse realidade? O desexo que sí, o meu desexo é que sí. Temos autonomía, precisamos máis autonomía, eso é certo. En negro sobre blanco, unha lei que consagre determinados principios, a separación absoluta do fiscal xeral do Estado do executivo, que nós temos, efectivamente, temos unha necesidade de actuar con xerarquía, pero a xerarquía nosa ten un límite, é o fiscal xeral do Estado. Nós non tenemos unha dependencia do Ministerio de Xustiza. Eu me lembro de determinadas actuacións anteriores nas que se di con unha facilidade que non comprendo, que o goberno dera instruccións á Fiscalía. Non hai instruccións, hai comunicacións. As comunicacións deben ser por escrito, non sempre foran por escrito. Hai unha necesidade tamén de adaptarnos aos novos tempos, de tomar aqueles principios que rixen en toda Europa e que penso que sería desexable ter ben clariñas na nosa legislación. Temos que instruir, efectivamente. Instruir significa a dependencia das forzas e corpos de seguridade do Estado, da Fiscalía, non do Ministerio, e tamén ter unha autonomía máis protegida na legislación. Que melloraría na instrucción dos casos que sexa o fiscal o instructor e non o xuíz? Ten moitas ventaxas. O primeiro, o fiscal é posible que poda especializarse por a súa organización. Temos, por exemplo, en Coruña temos o xuízo do Prestige. Por que tivera problemas o xuízo do Prestige? Bueno, o xulgado de Corcubión ten vos xuíces, pero é un xulgado preparado para resolver os problemas dos cidadáns de Corcubión, non para un accidente medioambiental de tamañas consecuencias. O fiscal está presente, coñece perfectamente o dereito, coñece como funcionan todos os mecanismos dende os barcos, o medio ambiente, etc. Por lo tanto, ten unha preparación que le permite presentar o tribunal o caso. Segundo, é que é a mesma situación co resto de Europa. En toda Europa, en toda América, quen prepara o xuízo é quen sabe como funcionan as cousas nos tribunales. Nos temos un xulgado de instrucción que estuda, instrúe, pasa as actuacións á Fiscalía e a Fiscalía acusa e prepara o xuízo ante o tribunal. Fora de España hai unha combinación das dúas actuacións.
quen instrúe sabe como preparar o xuizo. Por lo tanto, temos unha organización mellor e, por lo tanto, podemos organizarnos mellor para preparar os Temos un minuto nada máis, a ver si compendiamos a... Outro caso de actualidade que vostede referiu sobre Stixe, eu refírome á imputación da infanta Cristina e a actuación do fiscal aí, que parece que en todo o proceso Fiscalía e xuiz iban da man, e, sin embargo, no último momento parece que a Fiscalía optou por, digamos, un pouco recusar a actuación do xuiz. Que lectura lle merece isto? Forma parte da normalidade. Os recursos están para algo. Entón, temos un xuiz profesional, temos un fiscal profesional. Estamos a falar dun caso precisamente que ten moitos focos, porque sendo un asunto que para nós é penal, sen embargo, toda a prensa, a branca, a que non é branca, toda a prensa cos focos pendentes deste asunto. Claro, dende as radios, dende as tertulias, dende a prensa, estáse a valorar un asunto penal por profesionais da prensa, por profesionais que son profesionais normalmente da prensa política. Entón, si é verdade que hai como certas néboas, pero o asunto é penal. Cando eu vexo a resolución do xuiz e o recurso do fiscal, vexo un debate xurídico entre eles. Dentro... Sin ninguna presión, que non sexa mediática, digamos. Non hai presión en ninguno deles. Outro tema, don Antonio, onte coñecíamos que hai unha circular do fiscal xeral do Estado en relación cos acosos aos políticos, eso que chamamos na nova jerga scratches, non? Na súa opinión, onde está a fronteira? Falábamos antes de entrar aquí de sentencias relacionadas cos famosos cobradores do FRAC ou dos toreiros cobradores e tal. Onde está a fronteira entre o acoso e o que é unha manifestación absolutamente lícita? Sí, bueno, primeiro, o que non se pode demonizar a todas as persoas que interveñen nestas actuacións. Ao mesmo tempo tamén é perigoso dicir que non pasa nada. Hai determinadas zonas, hai determinadas actuacións que poden non haberse dado ata agora e que poden darse no futuro. Estamos a falar de que é unha manifestación que non ten unha comunicación previa á administración, por lo tanto é sancionable pola administración do Estado, e, ollo, hai determinadas actuacións que pola súa reiteración, polas súas consecuencias, na medida que afecten a liberdade da persoa que é afectada por esa situación, poden eventualmente, e será preciso valorar, se constitúen un delicto ou unha falta de coaccións. É a xurisdicción, cando a policía vexa que efectivamente hai unha actuación que pode ser constitutiva de infracción penal, a xustiza, é dicir, os xuíces, os fiscales, temos que actuar. Pero obviamente a fronteira non é doado de establecer. Non, nós temos sentencias, vostede falaba dos supostos dos cobradores, que fan unha persecución máis aló do razonable, pero temos tamén outras actuacións de particulares, por exemplo, que rompe ca súa parella, que le chama 60, 70 veces na mesma no curso do día. Hai un marxe de tolerancia que é preciso ver caso a caso. Temos a última... A ver, María. Sí, pero en calquer caso estaba justificado, pois, dado o clima social que existe con respecto a estos escraches, acosos ou, en fin, ou nomeamentos de persoas, estaba justificado esa, digamos, orden interna de que é necesario analizar caso por caso os posibles casos que se den? Sí, bueno, en calquera caso vexo unha cuestión menor ca comunicación que sen comunicación. Se a policía aprecia que en unha actuación concreta hai un exceso, vai comunicar a xustiza en calquer caso. A ver, a última. En que medida cree que as taxas xudiciais afectan o dereito ao acceso á xustiza dos ciudadanos? Vostede se manifestou en contra. Claro, as taxas son excesivas. Efectivamente, eu manifesteime que as taxas e con outras cousas vinculadas á actuación na xustiza. As taxas son fortes, son altas. Existen en toda Europa. España era unha pequena excepción dentro do conxunto de Europa. O problema é que son altas. Altas existen para moitas cousas e non existen para outras. Pero, efectivamente, o problema son o seu importe. Sí, o seu importe, o seu formato, porque podría pensarse que se sanciona a quen ten que demandar no súo dereito, que
o mellor hai fórmulas alternativas que non se estudiaran. En calquer caso, considera que nada, María, nada, non podemos. Sempre temos que decir que nos falta tempo, neste caso, desde logo, moitísimo tempo para seguir falando con Antonio Roma. Un placer telo aquí, de verdad. María, moitas grazas. A ti. Don Anxo, moitas grazas. Foro Aberto sigue, como sempre, con Victoria Rodríguez, en este caso, falando das ventaxes ou desventaxas dos alugueres en relación coa compra de vivendas. Nos vémonos mañán xoves, máis ou menos esta hora, ás 11:15, aquí na Televisión de Galicia, en Foro Aberto. Moi boas noites.